aquí ao lado, os nomes das víctimas, homes, e algúns nomes tamén de mulleres. E quedanos xa despois a última pincelada para despedirnos. Imos visitar a tumba dun mozo coruñés que, entre outras, educouse nas escolas de Ángel Casal, naquelas escolas do ensino galego. Xa estamos aquí, cerquiña. Xa ben, aproveitando, onde pone familia de Corsanego, aí abai, ali, a Clara Ángel, que está enterrado cando xa ali. Creo que se cumpliron 90 anos do Pajamento, non é? Autor do primeiro ensaio de teatro. Mira, con Ludrís Freire, pues está vinculado ao teatro dos regionalistas, Galo e Ludrís, rivalizaron nas pezas de teatro, a representar. En aquel espacio que andábamos na Praza de María Pita, xa foi para as irmandades. Bueno, pois para falarnos desta última figura, temos a honra, sempre me gustou que estuvese presente a familia, primeiro do seu irmão. Estou falando dunha das víctimas do ano 36, mozo Pedro Galán Calvete. Non soubemos, sabíamos que era que se educara nas escolas de Casal, que era figura destacada das mocedades galeguistas na Coruña. Está sendo celebrado na zona de Monte Alto. Primeiro encontrámonos co seu irmão e agora encontrámonos co seu sobrinho. E él será o último en dirixirvos a vosotros. Pola meña parte, soamente vos vou ler como corolario unha especie de guión no que me baseo e que son as palabras de Darío Xoán Cabana, académico, cando tomou posesión da súa cadeira na Academia Galega. No seu discurso meteu algunhas palabriñas sobre a cidade da Coruña que paso a lermos. Cidade de Luz, cidade de Lucas Labrada, de Cornide e de Pardo de Andrade, cidade de Porlier e de Xoana de Vega, cidade de López Cortón, dos Xogos Florais de 1861 e do Álbum da Caridade, cidade do bello Pico Sagro, o primeiro periódico escrito en galego, cidade que coroou vivo a Curros Enríquez e ergueu morto o maior monumento que a soberbia poética puidese concibir, cidade da Biblioteca Gallega de Fernández Latorre e de Martínez Salazar, da Cova Céltica e dos Carrés, de Marcial de la Dalí e de Castro Chané, de Florencio Bamonde e de Manuel Lugrís, de Pérez Costales, de Novo a Santos, de Ángel Casal e de María Miramontes, da Editorial LAR, da Editorial NOS, cidade editora de Curros, de Pondal, de Murguía, de Castelao, de Cabanillas, de Manuel Antonio, de Amado Carballo, de Otero Pedrallo, da Nosa Terra e da Revista Nos, cidade da Academia, cidade das Irmandades da Fala, cidade republicana e libertaria e galeguista, cidade de Roxelio Caridad Pita, aquel bo xeneral en quen eu quero ver o símbolo da senetude máis leal, cidade de Pedro Galán Calvete, folla de Chuchamel, en quen Emilio Pita simbolizou a mocidade má. Moitas gracias pola vosa atención.